Cando vostedes me digan, Sí, podemos? Bueno, pois, moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta convocatoria na que queremos informar das cuestións que van formar parte da orde do día do pleno ordinario que imos celebrar a vindeira semana. En primeiro lugar, o pleno dará comenzo coa comparecencia da Conselleira de Medio Rural para informar dos resultados do Pladiga 2025 e das propostas de futuro que, en materia de prevención e defensa, se quere facer contra eses incendios forestais. Unha comparecencia que ten lugar logo da vaga de lumes que sufrimos durante o pasado mes de agosto, en un momento no que a Xunta xa está a abonar as axudas anunciadas para todos os afectados, co fin de axilizar tamén a recuperación das propiedades afectadas polo lume e a restauración das áreas queimadas, para o que, por certo, xa se está a facer importantes actuacións de acolchado de palla para protexer das erosións e as esconrentías. Dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai a centrar as súas propostas en dúas cuestións que queremos de plena actualidade. A primeira delas é a enésima solicitude de transferencia de titularidade e competencia sobre a AP9, así como a gratuidade desta autoestrada, tal e como comprometeran na última campaña electoral para as eleccións galegas os representantes socialistas. Resulta lamentable a pouca vergoña dos socialistas galegos capaces de votar a favor da transferencia e gratuidade da AP9 no Parlamento de Galicia, como estamos seguros que voltarán a facer no pleno da vindeira semana, e ao mesmo tempo apoiar as emendas presentadas polos socialistas no Congreso á proposición de lei para o traspaso da AP9 á Comunidade Galega. Despois de 60 prórrogas ao prazo de presentación de emendas a esta proposición de lei, enviada polo Parlamento galego, co apoio unánime de todos os grupos, pois os socialistas volveron a amosar a súa verdadeira faciana presentando unhas emendas nas que deixan ben claro cales son as súas intencións. Non queren traspasar esta autoestrada Galicia, e só deixan que a Xunta poida participar na xestión da AP9 e propoñer cambios nas condicións do contrato da concesión. Iso sí, a cambio de que a propia Xunta realice as aportacións económicas oportunas para cubrir o custo que supoñan a rebaixa dos peaxes ou a gratuidade de uso desta autoestrada. É dicir, negocio perfecto para o goberno do señor Sánchez. El sigue decidindo o que lle pete sobre a AP9, pero iso sí, que o goberno galego pague os caprichos do goberno socialista. Con estas emendas presentadas polos socialistas no Congreso volvemos ao punto de partida de hai 4 anos, cando a proposición de lei remitida polo Parlamento galego decaeu pola convocatoria das eleccións xerais, logo de que os socialistas tamén presentaran emendas no mesmo sentido que agora. E diante desta situación, dende o Grupo Popular volvemos a insistir, e o faremos as veces que sexa necesario, na demanda para que a AP9 pase a mans da comunidade galega, nun momento que consideramos idóneo logo de que a Comisión Europea declarara ilegal as prórrogas da concesión desta autoestrada, e tendo presente que os custos do rescate das bonificacións ata o final da concesión son moi similares. 2.356 millóns de euros de rescate fronte aos 2.331 millóns de euros de bonificacións cos datos do pasado ano 2024. Pedimos ao goberno de Pedro Sánchez e aos socialistas galegos que deixen de enganar e de marear aos galegos e que actúen con responsabilidade, atendendo a solicitude unánime de transferencia da AP9 a Galicia acompañada da liberalización das súas peaxes, como están a facer en autovías que discorren por outras comunidades autónomas. A segunda das proposicións non de lei do Grupo Popular ten que ver co tratamento do lixo e o fomento da reciclaxe, para o que demandamos aos concellos que sigan ampliando o compromiso na reducción, na reutilización e na reciclaxe dos residuos municipais, para o que van contar co apoio e o respaldo económico da Xunta co obxectivo de que cumpran esa labor. Os concellos viven neste momento unha situación moi complicada en relación coa xeración e a xestión dos seus residuos, logo de que o goberno de Pedro Sánchez implantara a nova lei de residuos e solos contaminados, unha norma que os obriga a establecer unha nova taxa diferenciada, específica e non deficitaria para gravar os servicios de xestión de residuos. E isto tensiona aínda máis as contas das entidades locais.
E fronte a ese ánimo recadatorio, puramente recadatorio do goberno de Pedro Sánchez, a Xunta foi a única administración que demostrou estar a carón dos concellos para a xestión dos seus residuos. En primeiro lugar, adoptando decisións solidarias, como a de asumir o 60% da suba prevista do canon de Sogama para 2025 a consecuencia do cumprimento da lei estatal. Pero que, ademais, os concellos poden reducir considerablemente a súa factura de tratamento de lixo, levando a cabo unha correcta separación dos residuos, así como procedendo á reducción, á reutilización e á reciclaxe dos mesmos. Todas estas accións, ademais de supoñer unha baixada no importe que os concellos abonan polo tratamento do lixo que xeran aos seus veciños, tamén contribuirán á consolidación de Galicia como un refuxio climático e ao avance na loita contra ese cambio climático. No que respecta ao apartado de preguntas ao Goberno galego, o Grupo Popular interesarase no vindeiro pleno por tres cuestións. A primeira delas, coñecer a valoración do Goberno sobre o recurso de inconstitucionalidade presentado polo Goberno de Pedro Sánchez contra a normativa autonómica que regula a homologación da discapacidade ás persoas con dependencia recoñecida. A suspensión desta normativa que se aplica en Galicia dende comezos deste ano e que xa beneficiou a máis de 10.000 galegos vai provocar paralizacións e retrasos nas valoracións que se fan na comunidade galega, obrigando aos solicitantes a ter que ser valorados unha segunda vez. A segunda das preguntas vai dirixidas a coñecer as vivendas entregadas, permítanme entrecomillar, o entregadas polo Ministerio de Vivenda en Galicia. Unha vez que a ministra asegurou que xa se entregaran alrededor de 100.000 vivendas das máis de 180.000 prometidas por o señor Sánchez durante a campaña electoral, sen que coñezamos, non sei, completamente descoñecido, onde están emprazadas esas supostas vivendas entregadas en Galicia, cal é o número deses inmobles postos a disposición dos galegos e cando se fixeron efectivas as entregas das chaves aos propietarios ou beneficiarios desas supostas vivendas. E, en terceiro lugar, preguntaremos ao Goberno galego polas repercusións que ten para Galicia a non presentación de orzamentos xerais do Estado, porque estamos profundamente convencidos de que esta situación sume ás comunidades autónomas nunha incerteza, nunha falta de estabilidade, nunha merma de recursos que finalmente padecen todos os seus cidadáns ao repercutir directamente na prestación dos servicios públicos. E xa para rematar, e antes de poñerme a vosa disposición para atender as cuestións que consideres oportunas, eu quero aproveitar esta rolda de prensa para amosar a nosa preocupación pola deriva totalitaria de acoso e a tentativa de amedrentamento que está a protagonizar nos últimos meses o Bloque Nacionalista Galego e as súas asociacións satélites contra cargos públicos do Partido Popular e do Goberno galego, enfocándose, sobre todo, e quero destacalo, nas mulleres, nunha mostra clara dun machismo repugnante. Atendendo ás chamadas públicas realizadas polos coronéis da UPG, militantes e simpatizantes do BNG están a levar adiante unha campaña de acoso que comenzou, por certo, coa viñeta na que a CIGA atacaba directamente a conselleira de Política Social pola súa condición de muller. Pero que continuou de xeito preocupante, cada vez máis, por certo, coas manifestacións organizadas tamén á porta do domicilio da conselleira de Medio Ambiente. Posteriormente, a constante ameaza e ameazante presenza de alborotadores nacionalistas nos actos da conselleira de Política Social. A actitude violenta protagonizada polos nacionalistas durante a moción de censura de Ribeira que puxo a alcaldesa ao frente a unha alcaldesa como María San Pedro. Os ataques sufridos pola alcaldesa e unha concelleira nun pleno do Concello de Pontareas por parte dun representante do BNG. O acoso e os ataques persoais padecidos pola nosa compañeira, a deputada Loli Hermelo, con posterioridade ás concentracións que tiveron lugar en Cangas con motivo da subida do prezo do recibo do lixo. Ou o último ataque sufrido pola secretaria xeral do Partido Popular de Galicia e viceportavoz neste Parlamento do Grupo Popular, Paula Prado, por quen foi número 4 da candidatura do Bloque Nacionalista Galego nas últimas eleccións europeas. Unha acción que repugna a calquera demócrata e, sobre todo, sobre a que, por certo, quero destacar, o BNG pronunciouse con unha tibieza habitual, por certo, neste tipo de cuestións,
que contrasta coa obriga que deberían de ter de condenar rotundamente o dito e o reiterado por este candidato nacionalista nas eleccións europeas. Non se pode lanzar a pedra, seguindo esas consignas de movilización e alboroto propugnadas pola UPG, e despois se esconde a man. E iso é o que está a facer o BNG diante de todos estes casos de acoso que están a sofrir, principalmente, destacadas mulleres do Partido Popular de Galicia. E creo que non son feitos aillados. Estamos ante un patrón de conducta totalitario e machista. Non o imos consentir, o imos denunciar unha e outra vez ata que os galegos coñezan a verdadeira faciana do nacionalismo galego, que parece máis preocupado por importar a Galicia algaradas e métodos máis propios da cale borroca vasca que poñen enriba da mesa medidas sensatas en beneficio dos galegos. Nos agardamos unha reflexión e agardamos tamén que no seno do BNG, quen afirma ser a súa lideresa, depure responsabilidades e tome as medidas para que persoas que non teñen cabida diante de institucións democráticas pois sexan apartados definitivamente delas. E pola miña parte máis nada, simplemente poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta. Quería preguntarlle polo tema dos incendios. Está vendo queixas de alcaldes da zona de Valdeorras porque non se fixeron os traballos a tempo para evitar que as cinzas cheguen aos ríos. Como cree que está a situación? Se a Xunta está facendo todo o que debe e a Confederación tamén? Mire, no que se refere á protección dos ríos e da auga, sabe que en Galicia hai unha doble responsabilidade. Unha pasa por Augas de Galicia, pola propia Xunta de Galicia, e aí se están facendo traballos de mulching, de acolchado, en prevención precisamente para evitar esas escorrentías. E logo hai outra parte que lle corresponde á Confederación Hidrográfica do Miño do Sal e tamén a do Douro, por certo, noutras zonas, e creo que deberían de tomar exemplo do que está facendo a Xunta de Galicia. Dende logo, creo que o Goberno galego, no ámbito das súas responsabilidades, está a tomar as medidas necesarias para paliar e para evitar esas escorrentías e a contaminación desas augas, e o que pedimos é a mesma responsabilidade a quen ostenta as competencias noutros territorios. O que non parece sensato é que en territorio Augas de Galicia a responsabilidade sexa compartida por Xunta de Galicia e polos concellos, e en territorio da Confederacións Hidrográficas a responsabilidade sexa exclusiva para os concellos. Non parece sensato. Polo tanto, pedimos seriedade con este tema porque, evidentemente, a todos debería de preocuparnos as consecuencias da inactividade nese sentido. Eu agardo de verdade que se poñan as pilas e que tomen exemplo do que fixo o Goberno galego alá onde ten responsabilidades. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos na vindeira rolda de prensa.